O despoboamento do rural foi deixando aldeas completamente abandonadas. A industrialización foi deixando sen vida moitas aldeas que quedaron totalmente abandonadas. Máis de 1.400 xa quedaron sen xente e outros 800 núcleos de poboación sobreviven cun único veciño. As aldeas galegas que se encontran á venda atraen cada vez máis compradores. En España hai unhas 3.000 aldeas abandonadas e case a metade están en Galicia. Británicos, nórdicos e rusos son dos máis interesados, aínda que tamén hai americanos e mesmo árabes. Cada vez son menos os galegos que viven nas aldeas, pero iso non foi sempre así. Hai só 40 anos que case o 70% dos habitantes deste país vivían do mar e do campo, ou sexa, que residían maiormente en vilas e aldeas. A porcentaxe de galegos rurais descendeu vertixinosamente ata o 20%. O despoboamento do rural sucede sobre todo a partir dos anos 70, que é a época na que acontecen os feitos dos que imos falar naqueles tempos. Foron anos de moitísima axitación, anos de efervescencia creativa e de reivindicacións. Tempos de churrascada, protesta ecoloxista e teleclub, de tractorada e de agroglamour. Foi cando a xente do interior, os da aldea, que eran a maioría, foron á cidade. As tradicións do rural viaxaron con eles e acomodáronse entre guindastres e adoquíns. Como de música imos falar, comezamos cos da roda e cos fuxan os ventos. Dúas formas de facer música con puntos de encontro, aínda que uns sexan da cidade e outros da aldea. Anda Xuana, ardeche a Troia, el que conmigo bailaremos la rumboia. Cal era a aldea, cal era a cidade. Por exemplo, a roda. Os componentes da roda forman parte, son parte esencial da idiosincrasia de dous dos barrios emblemáticos desa aldea universal que é Vigo, Bouzas e o Berbés. E os de Fuxan, pois de Lugo, da gran cidade, da gran muralla, desa cidade que xa tivo categoría de tal na época dos romanos, acórdese vostedes, Lucus Augustus. Cales son da cidade, cales son da aldea? Logo, nos anos 70 non existía unha distinción radical entre o campo e a cidade. Era unha gradación. Esa xente que nace nunha cidade de Galicia, a aldea teñena, sacan a perna e está a aldea, está o xardín, está a leira, está o monte. O sea que incluso esa mesma xente, queira non queira, ten esa influencia. Realmente un estaba sempre a 1, 2 ou 3 pasos do mundo da aldea. A persona nace onde nace. En Galicia, por moito que nazcas en Vigo ou na Coruña, a aldea te roda. Ese ruralismo do que se falaba entón, ás veces despectivamente, porque xa había xente que o criticaba, era moi auténtico, non era unha impostación en absoluto, non? Si ti que eres aldea, ves marcada por esas vivencias. E na túa maneira de contar, ten que aparecer ese traballo. A ver, Lugo ferve de estudiantes de bacharelato e de xente que vai ir á universidade, que ven facer maestría, que ven facer magisterio. E a xente do rural. Toda miña xente de lábregos foi xunguidos á terra con xugo de boi. Xunguidos á terra con xugo de boi. A cidade de Lugo era seguramente a cidade máis pequena en todos os sentidos de Galicia, comparado con a Coruña, con Santiago, con Ourense mesmo, pero era tamén moi familiar. En certo sentido, era como unha versión grande de outras vilas da provincia, de Ribadeo, de Sarria, de Chantada, de Monforte, e competía con elas. Era únicamente o feito de que era a capital o que a distinguía, porque competía con elas por ser unha cidade de servicios da provincia de Lugo. E no 68, ábrese Radio Popular, e chámame para formar parte do equipo. E fago un programa musical que se chama Aquí la Juventud. A Radio Popular ten un pequeno auditorio e pode vir xente a actuar tamén, rapaces ou rapazas da cidade que van ali e tocan a guitarra e cantan algo. E bueno, e aí pues íbamos a cantar os que tiñamos, os que sabíamos 3 acordes na guitarra, e había moita xente, é moi boa, había moi bon ambiente. Era un crack. Vini é un rapaz novo que, bueno, levaba detrás todas as rapazas de Lugo absolutamente que a súa guitarriña. E daquela, pois, cunha guitarra sentábaste nun portal, sentábamos un grupo, e era o que facías, en vez de botellón, cantabas e fumabas un cigarro.
tiña unha cultura tanto de élite como popular, como unha cultura juvenil realmente notable, tanto magisterio como maestría industrial. Eses sitios era onde realmente se facía a cultura, vamos chamar, alternativa, ainda que non era realmente alternativa porque non había outra. É unha cidade bastante pechada en sí misma, pero ali había moito ambiente. Animadores da vida cultural, por exemplo, estaba Alonso Montero, estaba Lois Dieguez. A min proporcioname libros Lois Dieguez. Libros que veñen do outro lado do mar, sempre en Galicia. A medida que vamos cantando, vamos coñecendo que este país tivo unha historia. Que este país tivo unha intelectualidade de seu. Digo, ser unha cidade industrial, hai un sentimento, ainda sigue a menos hoxe, un sentimento profundamente solidario, profundamente obreiro. Naquele intre había grandes problemas, e aparte xuntábase tamén o problema xa non social, sino un político. Entón había unha amalgama aí poderosa. Non existía o paro, tal como se o coñecemos, pero era unha Galicia que, en contraste, pois estaba oprimida. Polo tanto, ese certo benestar máis esa opresión xeraron un incremento da loita antifranquista. Eu lembrome que na época do 73, así, cando os problemas dos asteleiros de Ascón, de Barreras, dos pequenos asteleiros aí, que hubo uns follóns impresionantes. De xeito, xa corrín pola Rúa Carral para baixo diante dos grises, daqueles famosos grises. Foi o ano da explosión da conciencia política nas clases medias. Xurdiu unha clase obreira máis preparada. Empezaron a soltarse as cadeas, empezaban a decir, aquí estamos nós, que somos unha base importante e unha parte importante desta cidade. Ai, Rosiña, Rosiña, Romero. Os da Roda, por exemplo, eran traballadores dos asteleiros, era unha xente que, bueno, tiña un certo compromiso político, social, non renunciaban á militancia naquele momento, pero, claro, había unha época, había unha circunstancia que era, acaba o turno laboral e nos metemos na taberna, nos metemos ali a disfrutar. Eu creo que ali, cando chegábamos a Viuda ou chegábamos ao Bar Novo, o Chabolas, eu creo que esas cousas quedaban fora. Unha das cousas que non se falaban ali era que ali non falábamos. A verdade que non falábamos, non facíamos máis que cantar. Antes, ao salir do chollo, iba a xente a tomar a chiquita. Todo o mundo antes de marchar para casa pasaba a tomar a chiquita. Os grupos de amigos iban a tomar chiquitas e empezabas a cantar. Era xente do mar. O que había moito ali era xente que traballaba no naval e mariñeiros. Cando viñan os mariñeiros ao mar, sabes que sempre traían cartos. Entón había gasto ali, non? Como hoxe que non se gasta un can. Os instrumentos típicos de percusión eran o mostrador, as botellas. Ti colles unha botella con 2 cucharas e se faz un instrumento. Tatín, tilín, tirín. O petar. O pandeiro levábamos sempre, cunchas. Pero que si era certo que cantaban extraordinariamente ben. Cantaremos o seu son, cantaremos o seu son, o viño de Valdeorras, deliciado corazón. E como quen non quere a cousa a este grupo de vigueses que máis que palabras intercambiaban estrofas populares e cuncas de Ribeiro, chegoulles a oportunidade de gravar o seu primeiro disco. Bueno, chega o momento de que aparece sobre a mesa esa proposta para gravar, pero claro, non somos profesionais, e que sucede? Pois aparece unha figura coa que hai que negociar os dereitos, o contrato, que é a figura do produtor. Segundo, nos reunimos nas tabernas, cantamos, somos 30, 40, 50 personas, hai que escoller, hai que facer eso que chamaríamos pois un pequeno casting. Quenes son os responsables do casting? Son os irmáns Luis e Suso Bamonte. A idea de coller aquelo, meterlo un disco, naceu xusto ali, na Viuda. Escoller a xente foi difícil, porque, claro, éramos moitos e tal, os que cantaban ben, outros non cantaban tan ben. A Roda foi como unha escola de música. Desde que comecei na Roda, houve sempre músicos extraordinarios, sempre. Pero Fito tiña unha voz privilegiada. Había traballado en Ascón, era caldereiro, pero un home tamén daquela activista político fora dos represaliados dos 72. Entón aparecemos nós, entón eu e Fito vamos a meternos neste lío, queres apuntate tal, e apuntouse, cantaba ele o irmão Luis. Non chasquero, castañal do teu magosto, non chasquero, que me cheiran o chiamosco, que me cheiran o chiamosco, ai elelo, ai elalo. Maricas y vas o río a lavar,
O éxito nace, o éxito xurde de súpeto, incluso moi por riba das expectativas. É aquel primeiro disco onde aparecen cancións absolutamente emblemáticas. Vai o gato metido nun saco, e pousa, pousa, non me toque naquela cousa. Nunca estos temas populares da canción de todos os galegos deixaron de aparecer nos concertos e nos recitais da Roda. Nos tiñamos a galiña dos ovos de ouro, que cando nos cantamos a xente cantaba porque coñecía as cantías. Xa non hai xuntanza no mundo inteiro, unha comida, festa, pulpada, que non se cante o andar miudiño pousa pousa, unha maravilla. Decir a Roda é como decir Galicia. Eu digo así, coa boca chea, non me sei que hai outros grupos, pero que a Roda é un símbolo neste país. Eses ascensos e descensos que tivo o Celta nos anos 70 quedan perfectamente reflectidos nesta peza do Grupo A Roda. Cantiga do Celta aprendémola dunha peña celtista, como unha letra simpática, unha canción moi pegadiza e tal. Pegou, entón, o propio Celta asumíuna como canción para poñer todos os domingos no campo, e nos encantados. E de feito, cada vez que o Celta sube a primeira división, que está subindo e baixando sempre, vamos ao campo a cantar en directo. Eu lembro-me que estiven en 3 ou 4 ascensos. No último estivemos ali cantando, que foi o último, ademais, o último ascenso que cantou Fito, porque pouco tamén o pobre finou, non? Eche un andar miudiño, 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 miudiño. Nada, que estamos aquí tomando unha tapa de pulpo que... É picante, ¿sabes? Este era un tipo único, quero decir, é irrepetible, como se fose un carballo. Estou aquí na música de accidente, non estou por que me dedicar a isto. Porque ele cantaba reto, parecía un carballo. Apretiña esa voz fonda, esa voz que chegaba. Son soldador, a veces facía de albañil. Mira como eu veño. Cando quero soñar, digo Moraima. Co nacemento da Roda tivo moito que ver Suso Bamonde. Prolífico artista, polemista nato, tal era a imaxe que proxectaba o cantautor vigués no confuso panorama dos anos 70. Cando quero chorar, digo Moraima. Musicalmente, Suso Bamonde digno de estudiar. Suso Bamonde ten cancións que aquí non se deu importancia ninguna a Suso Bamonde, e é unha injusticia. Musicalmente absolutamente autodidacta, unha das cousas que sempre lle botei en cara eu, que tiña que haberse preparado musicalmente máis, pero tiña unha habilidade natural para cantar e para facer cancións. El tamén era editor, el era vendedor, el era cantautor, el era tal, entonces era el hombre multiservicio. Dos discos de Suso, as letras son todo letras de grandes poetas galegos, musicadas por él. O disco de Celso Emilio Ferreiro, ese disco, por ejemplo, é un disco, para min, dun gran valor, tanto musical como literario. Moraima e ponse a mar en calma. Celso Emilio Ferreiro foi para min unha persona importante por moitas casualidades da vida, que se tive a sorte de fai moitos anos, algo así como 23 anos, topar os seus poemas e porlle música. Ademais, coa sorte redundante de que se me deu moi ben. Digo Moraima e ponse a tarde mansa. Suso Bamonde é un caso perfecto na historia da música galega de personaxe, de artista, que eu creo que aínda está pendente de redescubrir. El era mestre, fillo de mestre, a súa nai era maestra, aí na guía, e era moi didáctico. Un home que fixo traballo de recuperación, de recreación, un pouco de intentar salvar o patrimonio oral da música tradicional galega. Incluso fixo un disco de música infantil,
Un soño na gaiola, as letras son de Manuel María, é unha belleza. Teño un barco de xoguete, en el me quero embarcar. Deronlle daquela un premio a nivel nacional, un premio ao Ministerio de Cultura de mellor disco didáctico do ano, que era ministro, fíjate ti que o ministro era Pío Cabanillas. Era galego, pero franquismo puro. E, sin embargo, deulle un premio importante a ese disco a nivel nacional, Goberno Central. Los mares dos meus soños, que me vega navegar. No ano 1979, bueno, Suso Bahamonde vive unha circunstancia complicada, métese un pequeno gran lío. Por unha banda, pois, apareceu un militar que seguramente non tiña que estar naquel concerto escoitando aquelas cancións. E por outra banda, digamos que, aínda que xa estábamos en democracia, pois había temas que non era pertinente cantar nin tocar. Esa conxunción de problemas xenerou un lío que acabou, bueno, como recolle a propia historia, non? Con Suso Bahamonde tendo que exiliarse e saindo do país. Cantou unha canción de contido político que non lle gustou a un militar que había ali, puxo unha denuncia, e esa denuncia prosperou. A peregrinaxe de Bahamonde por distintas cidades latinoamericanas e europeas remataría de alí a 3 anos tras múltiples homenaxes promovidas en gran parte pola súa nai, a mestra de Rego do Vargo, Araceli Polo. Eu acostumaba a acompañalo a algúns concertos, de algún deles pois saímos acompañados pola Guardia Civil. É dicir, isto hoxe no siglo XXI non se concibe moito, non? Pero daquela sí que era peligroso. Teña sobre todo moita inquietud política, estaba metido en todas as trapalladas políticas que había antifranquistas, estaban todo. Suso, cando éramos irmáns, íbamos ao Berbés, nos encontrábamos no Berbés, a música tabernaria, e nos levábamos moi ben porque viñamos da nada. Os dous viñamos do mesmo barrio, del olvido, de nada, veníamos de la nada. Entón, despois tocábamos, éramos moi urbanitas. Debemos entender estos últimos exiliados deste tipo. Mira que Samorrero Franco, xa estábamos, digamos, entre comillas, na monarquía parlamentaria. Os problemas de Bahamonde ca xustiza xa en plena democracia non foron exclusivos do cantautor. Vivín unha transición que non é a que me contan agora. Os últimos anos foron máis duros, sí. Os últimos anos hubo un recrudecemento así da represión a todos os niveles, sí. Deuse moitísimo esa visión da transición como algo idílico, non? Que non se correspondía ca realidade. Primeiro, nin o tardo franquismo, nin sequera a transición, non? Existe un mito absolutamente disparatado de que nos anos 60 o franquismo amolecera ou se fixera máis tolerante. Eso é mentira. Hai que pensar que, por exemplo, o TOP, o Tribunal de Orden Público, que foi creado, se non recordo mal, no ano 63, pois seguía funcionando e a un ritmo extraordinario, non? Había moitos libros prohibidos, as cancións prohibidas, non? Había xente na cadea. O gran ano do proletariado será o 1972, cos acontecementos de Ferrol, sobre todo que a folga xeral de Vigo e da súa comarca. En Ferrol hai manifestacións de traballadores de obreiros do naval e a policía dispara contra a manifestación, os buques da Armada páranse diante do barrio obreiro cos cañóns enfocados para as vivendas dos traballadores. Pensemos no Consello de Burgos do ano 70, pensemos incluso no asesinato de Moncho Reboiras no ano 75. No ano 72 hai unhas manifestacións moi grandes en Santiago, un estudiante asesinado por un disparo dun policía da Brigada Político-Social. Son cousas que a xente non se acorda, pero era un momento dunha gran tensión. O que pasa é que a creatividade era tanta, había tanta xente con ganas de facer tantas cousas que aquilo era imposible de controlar. Si tapabas un burato, saían outros por outro sitio. Señor ministro, por favor, amañeme a carretera
Eran anos complicados, pero sobre todo eran anos tamén de intensísima creatividade, de ganas de contar cousas, de facer cancións. É moi importante aquelo que representou eso que eu chamo a terceira vía, que eran esos artistas que non eran ni claramente políticos ni claramente cantautores. Eu aí situaría, por exemplo, pois Andrés Lapique do Barro, evidentemente, e a Juan Pardo. Logo había outros que, digamos, que tiñan unha certa formación do exterior. Por exemplo, era o caso de Heino Verol. Señor ministro, fago favor, que todos los lusai feira. Estaba tamén, por exemplo, o mugardés Doctor, despois, anos despois, Xoan Rubia, que non estaba demasiado cómodo no fenómeno claramente político de Voces Feas. 4 bellos mariñeiros, todos metidos nun bote, boga, boga, mariñeiro, imos para Viveiro, xa se ve San Roque. Estaba tamén, por exemplo, un dos millores dobladores que temos en Galicia nos últimos anos, que acabaría na roda, Bernardo Xosé. Deixa corrío chego máis, deixa corrío chego máis, deixa co tempo pagao de máis, deixa co tempo pagao de máis. María Manuela, que logo formaría co seu marido, o fenecido Miguel Tranquilo, pois ese dúo que foron Manuel e Miguel. María Manuela, por exemplo, tivo moitísimo éxito cunha canción da portuguesa Amalia Rodríguez. Se o meu sangue non me engana, habemos de ir a Viana. Todos estes artistas sí que tiveron éxito. 2 ou 3 cancións que sonaban nas emisoras de radio, que a xente coñecía, pero logo hai que situarse. Realmente, en canto a vender discos, quenes foron os grandes triunfadores, pois eran estos amigos que chegaban dende Lugo, que foron Fuxan os Ventos. Alo vengo gaiteiro por detrás do pinar, as los viños de xugar, a gaitiña tocar, a gaitiña tocar, a gaitiña tocar. Alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Con Fuxan os Ventos chega a música, pero tamén unha estética distinta. E, sobre todo, chega unha banda sonora para un país e para unha circunstancia. A súa música era a música que nos acompañaba o Teleclub, era a música que nos acompañaba, por exemplo, a hora de facer unha marcha ecoloxista, ou, por exemplo, cando comenzaron as primeiras tractoradas. Aí estaba sonando, como banda sonora, a música de Fuxan os Ventos. Fuxan os Ventos é un fenómeno realmente interesantísimo para estudiar. Para mí, uno dos máis importantes pilares da evolución da música galega e da canción galega, sin duda ninguna. Que hoxe sería impensable pensar que na súa época daban a mellor 100 concertos ao ano, que venderon moitos discos. Fuxan os Ventos en particular, eu creo que aí logrou ese obxectivo de chegar ao pobo como non todos os grupos de folk consiguen sempre. Fuxan os ventos dos saboreiros, ai, la, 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 la. De tempos vellos para lembranzas, de pedas noites, ai, la, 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 la. Procedían de diferentes aldeas de Lugo, aínda que coincidiron case todos na Escola de Maxisterio de Lugo. O adoutrinamento viñalles das aulas, con profesores como Xesús Alonso Montero, e a aprendizaxe musical da catequese, que impartía a golpe de pandeiro e guitarra o crego Xesús Mato. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. A saia da Carolina, quen a populariza? Fuxan os Ventos, é unha canción popular que sabe media Galicia de 10 séculos, pero eles son os que fan que cante todo o mundo. Tiñamos claro que o galego era o noso idioma, que había un patrimonio cultural enorme que estaba por recoller e por potenciar. Cos vellos morría unha cultura importantísima que tiñamos, a explicación e as claves de moitas cousas que nós xa non entendíamos. O noso labor estaba na xente do campo, que era a única xente onde ninguén iba. A xente das aldeas, ninguén levaba unha obra de teatro, ninguén levaba música, ninguén levaba nada, porque eran parias, é dicir, a cosa se gestaba sempre na ciudad. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, que as pegadas ao doso faise no arrechouchío. Tuvemos que ir con magnetofós, con gravadoras. Moitas veces nin siquiera tuvemos a oportunidade de gravarles, simplemente falar e saber e aprender. A historia é que gozamos tremendamente cos vellos e as vellas que cantan a canda nós, que se lles ve que levan pano, cantan a canda nós, cancións tradicionais e non tradicionais, que cantan a sementeira con nós. Sementeira, canción con letra de Luis Álvarez Pousa,
que é unha especie de proclama inmensa. Sementar, sementarei, loguinho de clarear, pintando no povo medre, un meniño, un vello e un cantor. Sementar, sementarei, loguinho de clarear, pintando no povo medre, un meniño, un vello e un cantor. Era realmente popular, era un grupo que era dos poucos que rompía con esa barreira, vamos a decir, do elitismo político e que realmente chegaban aos paisanos. E curiosamente compendiaban dos mundos que antes eran antagónicos, que eran o da canción de autor, con musicación de poemas de Manuel María, Darío Xoán Cabana, con canción tradicional. E esa é a maneira de penetrar, de decir, oiga, estas dúas cousas son compatibles, forman parte do noso país. Como fai? Pois fai nun concerto, pois empeza a cantar un cantar de cego. E a xente, estou falando un concerto popular, de xente de povo. E a xente sorríe e canta contigo, e de repente larga unha carga de profundidade. Se pedimos que Galicia volva a ter o seu espírito, mangannos autonomía, que os caciques son moi listos. O primeiro disco de Fuxan os Ventos ten un éxito sin parangón. Ninguén pensaba que fora a ser un éxito tan clamoroso. Dende as súas primeiras cancións, os seus primeiros concertos, que a xente cantaba, que a xente os acompañaba con notable éxito, pasaron 3 anos ata que gravaron o seu primeiro disco, que curiosamente foi cunha multinacional que por aquela época tiña moita presencia no mercado español, foi con Philips. Eso sí, cantamos o que nos dá a gana, cando nos dá a gana e como nos dá a gana. As casas de discos estaban noutra onda totalmente diferente, non? E, bueno, mesmo pretendían que deixáramos de cantar en galego porque eso iba a facer que a nosa popularidade subira moitísimo máis. E daquilo nós estábamos nun carro que era a defensa da nosa infancia, dos nosos veciños, da nosa familia, decir, por que coño teño que falar unha lingua distinta da que me falou miña mãe e meu pai e os meus veciños? Pero aínda así é todo, pois fomos durante eses 4 anos, xunto con Paco de Lucía, os que máis vendemos de todos os que tiña a Filis naquel momento en catálogo. Reclamamos por galegos os nacidos na lameira, os que na dorna lixeira arrincan peixe do mar. Bueno, Fuxan optou ademais claramente por cantar a problemática do país, de a central nuclear que nos querían poñer en Xove, o alugamento de Baldallo, os encoros que se nos poñían por todas partes. Nesa época Fuxan é un grupo de acción cultural, é dicir, un grupo de agitación cultural. Séculos de fame xordan a noite pecha perdidos, afogando a pena en viños sin lume para nos quentar. Chamado de romanticismo, estupidez o que queirades, pero para nós é lei. Foi e é lei. Fuxan vai cantar a eses sitios e o Mago Antón vai facer espectáculos a eses sitios, aínda hoxe os fai. O Facundo entraba con muitísima forza, sobre todo no rural, non? Porque a súa linguaxe era directa, utilizaba obviamente a retranca. Cando eu atopei o mundo da ventriloquía pensaba que Facundo podía ser un payaso, non? Alguén que iba a divertir a xente, pero non lle tocou ese papel. A situación na que vivimos era moi dura, en aqueles momentos Facundo estivo metido en todos os fregados, non? Das encrobas, pois, da cuota empresarial. Obviamente, pois, era un labrego que non pagaba a cuota empresarial. Pero vamos a ver, ti pagas ou ti eres ou non eres empresario? Se eu son empresario, entón o cura da miña parroquia non ten querida. Que? Facundo, non me digas que o cura da túa parroquia ten unha querida. Non, ten dúas. Pero... Era tan forte a súa personalidade que eu quedaba totalmente ao marxe. Non se falaba do Mago Antón, falábase de Facundo. Bueno, Facundo, eso é o que non pode ser. Que teña dúas. Non, que teña querida. Igual ten 3. Entre cancións e manifestacións chegamos aos 75, un ano no que pasa de todo. Morre Franco, remata a guerra de Vietnam.
E comeza en Noia a construción da nave Breogán, que nunca chegaría a Irlanda, pero que ven a ser o prólogo de algo que aínda estaría por nacer. O celtismo made in Galicia. Testemunha especial daqueles acontecementos foi o documentalista catalán Llorenç Soler, que a finais dos 70 percorreu Galicia registrando diferentes movimentos sociais case sempre cerca da xente do rural. Yo, cuando entré en contacto con Galicia, sobre todo cuando corrí tanto los pueblos de Galicia y conocí a tanta gente, me di cuenta que Galicia era un país distinto al resto de España. Que exista en Galicia un matriarcado muy potente. Mirado desde el resto de España, llama la atención, llama mucho la atención, porque la mujer gallega es una mujer fuerte, consistente, que saca la casa adelante, los hijos. Yo creo que en aquella época Extremadura y Galicia se podían dar la mano en atraso, ¿no? Pero con la particularidad de que Galicia tenía una personalidad muy fuerte. A Cámara de Soler documentará a enésima confrontación do mundo rural e urbano en Galicia, a construción da autopista do Atlántico. Yo de la película de la autopista tengo un recuerdo magnífico. Pues iba cada día a las obras, procuraba que no me vieran porque, claro, estaban los técnicos, estaban los ingenieros y la gente misma vigilando las máquinas, parando las máquinas, porque, por ejemplo, Ana Turbao tiene una cantidad de fotos de gente que está en el Tajo, en la misma autopista, parando que las máquinas. La experiencia de la distribución de la película para mí fue muy enriquecedora porque vi realmente la utilidad de un cine comprometido, de un cine de combate insertado en una lucha social. A unión e a tenacidade do pobo nesta loita levantou un muro de resistencia que será moi difícil de atravesar polos interesados na obra. Podría haber costado unas 150.000 pesetas, más o menos. Cofinanciada por la gente. O sea, yo no pagué en absoluto nada de ella. Iba por los pueblos con un proyector. Al acabar de pasar la película se pasaba el plato y la gente aportaba dinero. Entonces, de cuando en cuando me iban pagando hasta que cubrieron todo el coste de la película. Este film rematouse de rodar o día 31 de agosto de 1977. Dende entón, a loita dos afectados directamente pola construción da autopista do Atlántico conseguiu concienciar amplios sectores do país galego. El título que me ocurrió a mí, a la vista de un mapa de Galicia en que se marcaba la autopista, y yo dije, esto parece que le hayan dado un navajazo al territorio, ¿no? Unha navallada de máis de 200 kilómetros que racha o país en dúas mitades vai favorecer as grandes cidades e ao mesmo tempo empobrecer, aillar e destruir aldeas e parroquios. Eu recordo que veo aquí Garrigues, que era ministro de Obras Públicas, e paramos aí en la carretera de Vigo Pontevedra, e fíxate o que era parar unha caravana dun ministro, verdad? Para decirlle, isto é unha vergonza que se está facendo aquí coa autopista. Eu escribín en na revista La Calle, non? A favor da autopista. Entón decían que era unha navallada na nosa terra. Entón eu debatía bastante contra os nacionalistas na facultade fora dela, porque tiñan a concepción, ao meu xuicio, por un lado, a representación clásica de Galicia sentimental, non? Nós pensábamos que todo o que fora mellor de infraestructura será bo, non? Non éramos uns cavernícolas, non? Articular un país non era conectar 5 cidades só. O Colexio de Arquitectos de Galicia, con César Portela á fronte, estaría ao principio á cabeza dun movemento de protesta contra a autopista que aínda habería de durar anos. No tema da autopista xuntáronse varias cousas. Por un lado, os intereses dunhas empresas que tiñan intereses salvaxes, absolutamente salvaxes, e logo, por outro lado, correntes de resistencia que eran desde o anticapitalismo
e tamén un ecoloxismo fundamentalista. Porque no era rechazo al progreso, yo eso no lo creí nunca. Era rechazo a las formas, la manera como se expropiaron las tierras, cómo se pagaron las expropiaciones, el retraso en los pagos y el maltrato al terreno, porque no respetaban nada, iban con dinamita y lo dinamitaban todo. Se hacían las cosas muy disparatadamente, ¿no? La autopista se empezó a construir con un plano de un 5.000, ¿no? Un 5.000 en un territorio como de Galicia e que non ves nin casas pequenas, nin ves propiedades, ni nada, ¿no? Claro, os tíos para forrar, pois tiraban polo primeiro sitio que atopaban, destrozaban monumentos, acababa cos sembrados máis productivos, etc. La autopista se proyectó desde Madrid, desde un despacho, con gente que seguramente no había ido nunca. Entonces los pasos subterráneos por debajo de la autopista eran poquísimos. Un país tan habitado como o noso, coa poboación tan dispersa en tantos núcleos, pois quedarían partidas as leiras, as fincas, as vidas. O que empezou sendo unha cousa razonable, mudar o trazado da autopista. Eso que empezou así acabou converténdose nunha emenda a totalidade, que a autopista era unha navallada ao corazón de Galicia, que se estaba construindo para que os tanques da OTAN puderan entrar mellor por aquí. Eso non dicir eu, non, é broma. Consideraron que era unha agresión, non? Esa idealización Galicia, non? Un terrón e tal, entón non é tradicional a autopista. Eu estaba en contra tamén, como tanta xente daquela, en contra da autoestrada, porque en primeiro lugar, porque estábamos contra o desarrollismo, contra o capitalismo que considerábamos agresivo, contra a industrialización. Era parte do pensamento da esquerda da época. Era tan importante conectar entre sí as pequenas vilas como conectar as grandes cidades. En vez de unha gran autopista, naquel momento, creíamos que a inversión debía de ser en articular un pouco todo de mellor, ¿no? Co cual non había zonas centrales e zonas periféricas. Non se tuvo unha visión de país. Daquela decíamos que barbaridad, que o 30% da población vive nas cidades, ¿no? Pero é os 70 e tantos, casi 80. Llorén Soler e Ana Turbau, documentalista e fotógrafa, estiveron nos 70 en Galicia. As súas miradas da realidade do noso país son orixinais, sorprendentes e comprometidas. En la zona de Cecebre yo fui varias veces porque eran un grupo de ancianos y ancianas que paraban las obras durante 8 meses de invierno en Galicia. Se suponía que los aparecían allí a las 8 de la mañana, y ya sabemos a las 8 de la mañana el frío que hace en esa zona, y se iban cuando se iban los trabajadores, ¿vale? Durante 8 meses. Claro, llegas allí, los ves y dices, Dios. Yo tenía muy poca experiencia cuando llegué a Santiago, pero unas ganas enormes porque yo sabía que era lo que a mí me gustaba, ¿no? Fotográficamente aprendí mucho. Más que aprender, me hice fotógrafo. Yo dormía con la cámara aquí porque estaba siempre con la cámara y yo tenía muy pocos medios porque yo no cobraba casi nada. Las vigiñas del asesino me mantenían. Fue cuando conocí a Perfecto Conde, aquello que me presenté, ¿no? Oye, mira, soy la fotógrafa colaboradora de Interview y vengo aquí a trabajar. A mí me encantaba entrar en una casa, ver cómo vivían, y soy muy respetuosa, es decir, lo único es que no me gusta que me den gato por liebre, porque recuerdo que en aquellos momentos se decía, oh, mira qué casa de piedra, qué bonita y tal, y entrabas ahí y te encontrabas a un matrimonio de ancianos, bueno, o sea, que aquello era duro de ver, ¿no? Esa foto que se considera un icono ya casi, que es la viejecita que está con su marido, que se está muriendo en una cama. Y fue una observación de Margarita Ledo que me dijo, dice, es que hay un dibujo exacto de Castelao. Sobre esas cinzas
que quedaron atrás en Voces Ceibes, xurde algo que se chama Movemento Popular da Canción Galega. Lo que se trataba era de facer unha especie de ligazón entre Voces Ceibes e algo novo. Entonces en Santiago nos empezamos a reunir e en Santiago foi cando conocín a Antón Seoane, Emilio Cao e tal. Empezamos a argallar unha reunión coa connivencia ou, digamos, con certo mecenazgo de Benedicto. Chámanos Benedicto. Acudo a unha reunión semiclandestina en Santiago donde se fala da creación dun movimento aglutinar tal. Voces Ceibes estaba en aquela época dominada polo Partido Comunista e a xente nova que entrou era xente que estábamos máis simpatizando hacia o nacionalismo. O Movemento Popular da Canción Galega, digamos que ten tamén a súa posta de largo, o seu bautismo de lume nun concerto que se desenvolveu no xa desaparecido Pabellón de Sar. Estas imaxes, precisamente, son un documento realmente excepcional daquel momento histórico. Ese festival foi unha especie de explosión, de que algo novo sucedía. Ao lado da xente que atraía ao público, que eran Benedito, Viviano, os últimos de Voces Ceibes, aparecía xente nova xa, pois, un tocando unha gaita, outro un tamboril. Estábamos ali e ademais facendo música copiada algunha dela, pois das suites francesas estas de Estivelle, etc. Lembro un berro que foi así como moi impactante, que decía "Viva Irlanda!" E que pasa aquí, non? É unha cousa así como curiosa e extraña. Había xente de todos os tipos, es decir, desde Manuel Hermida, que sempre me acordarei del, que era un tío ácrata, que nunca máis volviu saber del. O Primitivo Villadoiro, es decir, que eran Seoane Romaní e Agustín Maroñas, non? Es decir, aquelo era un caldo, seguía sendo un caldo de cultivo, es decir, o país fervía. Juntaron 5.000 personas e eu lembro aquel festival porque foi realmente intenso, nos recibiu a policía. Se arma un guirigay moi ben provocado por Benedicto, que hai que recoñecerlle o mérito de saber mobilizar as masas, que era certo. Un policía perdeu os nervios e dixo a Benedicto que non podería subir a cantar outra vez ao escenario. Eso se explotou diante do público como unha medida de represión no momento. Que, bueno, aquilo foi unha carga policial tremenda que rematou coa Rúa do Vilar sementada de zapatos, de bolsos, de abrigos, hubo que correr, bueno, foi tremendo aquilo, non? As crónicas o día seguinte falaban dun movimento único, dun movimento unido, pero bueno, isto digamos que era un pequeno escaparate, porque detrás pois había diverxencias. Cando empezamos a reunirnos, enseguida apareceu outro plantexamento. Ti xa sabías do que estaba sucedendo en Europa, ou do que empezaba a gromar en Europa, ¿no? Pues, Estivelle, Chieftains... Eles seguían coa estética de nova canción. Guitarra española, discurso urbano, non me traiga gaitas aquí que son molestas. Os ríos xa levan sangue. Claro, había os postulados da xente universitaria que adoraban a Bob Dylan e había os postulados da xente non universitaria, así dito así neste plan, non? Mentras o Movemento Popular da Canción Galega era moito máis unido o que era o mundo rural e, ademais, con unha ascendencia na música clara polo tradicional. Aquí resulta que a música seguía tendo esa influencia dos folk singers ou do canto e tal, pero resulta que a conexión co que realmente tiña que ter conexión non tiña ninguna. De feito, nos propios postulados de Voces Ceibes creo que está claro que consideraban o folclore como algo a superar porque estaba tolerado polo franquismo. Eles, as gaitas, as zanfonas, todo eso lle sonaba a gallegada, pero pura e simple gallegada. Eu vou a usar unha palabra porque eu quero moito e sabe que non o digo con maldad, unha expresión de Viviano, e el decía que a zanfoña se recordaba unha máquina de coser
e que coa gaita el non cincelaba nada, non? A mí me gustan os instrumentos que poida tocar, poida cantar, e que a gaita eu non encontraba. Así como os americanos, que a armónica, tocaban a armónica e cantaban, eso que a gaita non o podíamos facer. Entón, eu, de unha maneira infantil, divorceime da gaita por mala compañeira. Pero a discusión está aí, temos votado horas discutindo isto. Diroxe, por suposto que nos rimos muitísimo daquela época, pero era así, era, como se decía, científicamente probado. Todo tiña que ser científicamente discutido. Naqueles tempos todo se sometía a debate e todos discutían con case todos, aínda que existía unha figura chamada Juan Pardo capaz de unir por sí mesmo as posturas máis irreconciliables. É dicir, que naqueles tempos o eslogan que sempre funcionaba era o de todos contra Juan. Miña terra ten un mar que lle bica no costado. Outro pinta os cabelos e galana vai a frente da espuma branca. O 13 de novembro de 1976 ten lugar un acontecemento que recolle en todos os medios de comunicación. Presenta Juan Pardo no Hostal dos Reis Católicos ese disco, Galicia, miña nai dos dous mares, onde Juan Pardo canta os grandes poetas, canta a Eduardo Pondal, canta a Ramón Cabanillas. Entón, evidentemente, isto significa un auténtico escándalo. Se monta un xenuíno lío. Polo tempo xa afloxan as cadeas. E de repente aparece na prensa que o primeiro cantante en galego é Juan Pardo. E ademais con cancións de poetas galegos. Ergamos la bandeira con le branca, eu te la enseñada na ton galega. Incluso sale o himno galego, non? É dicir, toda unha serie de letras de Eduardo Pondal, de Ramón Cabanillas, prácticamente incendiarias, que viñan todo atrás, que eran prohibidas, pero continuamente, e o caso de Juan Pardo non solamente non eran prohibidas, non solamente eran aceptadas, que eran moi divulgadas. Precisamente se alzou unha especie de protesta entre a xente que levamos facendo eso non sei canto tempo, levamos pagado multas, algún con problemas realmente gordos, e resulta que ahora aparecía como a gran novedad creativa del siglo, ¿no? Suso Bamonde chegou a tirar de ovos a Juan Pardo nunha actuación en Vigo no Novo Olimpia, ¿no? Bueno, pois eso que hoxe o veríamos antidemocrático e antital, pois daquela incluso se aplaudiu no periódico. ...33 músicos galegos firman un manifesto donde acusan a Juan Pardo de apropiarse da poesía dos textos destos poetas, os que eles levaban moitos anos cantando. Non pode por menos que extrañarnos as facilidades que certos cantantes como a Juan Pardo reciben da Administración Central para cantar e gravar certos poemas, cando pola contra, no caso de seren enviados por nós á censura, sempre nos son prohibidos. Tal é o caso do poema de Ramón Cabanillas, En pé. Evidentemente Juan Pardo non é precisamente daqueles que dá a calada por resposta. Más que oportunista, yo diría que he sido oportuno al elegir los textos de Cabanillas. Si a los 33 cantantes gallegos de la carta les preocupa en realidad que la obra de Cabanillas pueda ser cantada y conocida, les alegraría que mi disco no haya tenido problemas con la censura. Bueno, pois había dúas varas de medir. Certamente a canción servía para facer política. Manolo Escobar facía política cantando. E Juan Pardo non digamos. Representando a línea ñoña deste país, a línea de la saudade con la llovizna, todo é unha mierda. Ese non era o noso país. Aínda así, non foron poucos os que pensaban e pensan que Galicia, miña nai dos dous mares é un gran disco. Xente do mundo que di que esta corda marmura ao toparme proviña da tola e non é verdade. A bufé que estou corda. En definitiva, eu creo que o disco de Juan Pardo, ese do ano 76, é un disco bo,
técnicamente bo, musicalmente bo. A música que fixo en galego a fixo con moitísima calidade, eso é indiscutible, non? Daquela non o entendíamos así. Pensábamos que cantar en galego tiña que ter ideoloxía política de esquerdas, cando o ideal e o lóxico é que se cante en galego sobre calquera cousa con toda a naturalidade, non? Se a xente soupera. A polémica non se decantou nin por un lado nin por outro, porque hai que recoñecer que, fronte ás expectativas iniciais, este disco non foi un gran superventas. Non deixa de ser certo que no 76 Juan Pardo é unha figura consolidada na industria discográfica, mentres que os que o criticaban estaban aínda pensando sobre a conveniencia de ser ou non ser profesionais. No fondo estamos ante dúas filosofías artísticas diferentes. O salto de esa actitude puramente cultural á actitude profesional aquí foi un calvario. Un puto calvario. É un momento onde por todo o país empezan a nacer, a crearse, a formarse asociacións culturais. Como nacía un concerto? Falando o animador cultural co artista. Poucas actuacións tivemos que foran pagadas oficialmente por xente que tuvera pasta. Nosotros, que odiábamos o mundo capitalista e que o decíamos nas cancións, despois tínhamos que falar de pasta. Eu acórdome de tanta vergonza me dou a min un día a falar cos do Ateneo del Pueblo de Vallecas, porque me viñan con un saco ali de monedas de que habían recaudado. A min tanta vergoña me deu que lle dixi eu, quedadevos a pasta para libros. E ahora veño eu para casa que a miña muller a pé con meu fillo, a miña muller rompéndome a cabeza, pero eres parvo, non sei que. Cousas da vida. Así era o noso mundo e nosotros facíamos cancións por solidaridade. Mais xa non temos medo, andivemos moito. Chamáramos para un concerto, me acordo donde. E chegamos, un centro social potentísimo, e subimos por as escaleras, a unha señora maior dixo, parte destas paredes son vosas, Coño, é logo. Se non vos acorda que no ano tal estuvestes con Fuxen cantando aquí para recargar fondos, pois a mitade deste edificio fixose cos cartos da alcaldía. Vale. Se a xente ten memoria. Xa chegamos ao remate, cantamos a verdade, pois sabemos que la ten e as chaves da liberdade. Xa chegamos ao remate e imos a rematar, brila unha estrela noviña que nos tende a alumear. Xa chegamos ao remate e damos a despedida, que a fe en Galicia encha os días da nosa vida.